Boas tardes, señoras, señores, amigas, amigos todos. Continuando co ciclo de conferencias en torno ao Norio Brigantino, hoxe vamos ter a ocasión e o prazer de escoitar a Eduardo Fuentes Abeledo ca súa intervención arredor dos irmáns García Naveira e o dereito a unha boa educación para todos. Eduardo, aínda que non necesita presentación Betanzos, lóxicamente, pois hai que decir 4 datos para poñernos un pouco todos na realidade de quen é Eduardo no mundo educativo en Galicia, saindo precisamente destas escolas que nos vai falar e cun proxecto educativo que vai máis alá do que son as fronteiras en Galicia, que traspasa as fronteiras de Galicia, posto que Eduardo hoxe en día é un dos grandes pedagogos que contempla este país, como ben dixen antes, e vai máis alá das nosas fronteiras. Eduardo, como todos sabemos, naceu en Betanzos, foi alumno do mestre don José da Pena Espiñeira nas escolas García Irmáns e estudante no Instituto Francisco Aguiar de Betanzos. No ano 1990 comeza a traballar na universidade como docente e investigador e, na actualidade, exerce como profesor titular de universidade na Facultade de Ciencias de Educación de Santiago. Con antelación, impartiu docencia en todas as etapas do ensino preuniversitario e exerceu como formador de formadores en didáctica das ciencias sociais, sendo un dos responsables de elaboración do primeiro plan de formación continuada do profesorado da Comunidade Autónoma de Galicia. Participou en 25 proxectos de investigación nacionais e internacionais, subvencionados por institucións públicas, e é autor a título individual de varios libros. Entre eles cabe destacar Aprendiendo a enseñar historia, o ensino en educación infantil, perspectivas do profesorado, e tamén é autor de libros en colaboración publicados tanto en España como no estranxeiro, como por exemplo Las prácticas escolares en la formación del profesorado, análisis y propuestas, Présence editants dans la formation à l'échange e Teacher Education for Primary School. Igualmente, publicou máis de 50 artigos en revistas nacionais e internacionais de prestixio, ademais doutras numerosas publicacións de menor entidade, e de máis de 60 achegas a congresos en forma de comunicacións e relatorios. Moitos dos seus traballos de investigación céntranse no campo da formación do profesorado e do currículo. O asesoramento e a mellora escolar é tamén unha das improntas que Eduardo vai deixando no seu quefacer como profesor e como investigador. Nestes ámbitos dirixeu varias teses doctorais e traballou como asesor, formador e investigador en proxectos internacionais para institutos como a Unión Europea, os Ministerios de Educación de República Dominicana e universidades deste país, a Organización de Estados Iberoamericanos OEI e os Centros Universitarios de Portugal. Pois ben, este a grandes rasgos é o currículo de noso amigo Eduardo, que hoxe está aquí precisamente como pedagogo, pero tamén como amante do proxecto dos irmáns García Naveira, como alguén que tuvo a ocasión de disfrutalo, e ademais eu sei que é unha persona que sinte verdadeira devoción polo que nos vai falar, e penso que todos que estamos aquí ímolo a disfrutar. Gracias, Eduardo. Boas tardes, noites. Escoítase ben dende o fondo? Sí? Moitas gracias, señor Concelleiro de Cultura do Concello de Betanzos, amigo Pachico. Moitas gracias ao director do Museo das Mariñas, amigo Alfredo Arias. Moitas gracias, señor arquiveiro do Museo das Mariñas, amigo Xosé María Veiga Ferreira, e a todo o seu magnífico equipo dese museo. Preparando esta conferencia, pensando en Betanzos, nas súas xentes, lembrábame estes días dos cambios acontecidos na vila
dende moi novo, tive conciencia do meu entorno. E botando a vista atrás, deténdome, por exemplo, no remate da década dos 70 e comenzos dos 80 do pasado século, lembraba que naqueles tempos formei parte do equipo fundador do Grupo Untia, que tiña entre os seus obxectivos recuperar a nosa historia, a historia de Betanzos. O grupo naceu baixo o impulso e a lucidez de Santiago de la Fuente, inspirado sempre polo que facer do admirado Don Paco, Francisco Vales Villamarín. Fun un privilexiado por compartir a andaina con outras persoas moi preparadas que, ben dende a súa fundación do Grupo Untia ou pouco despois, se comprometeron con aquel proxecto. Amigos como Xosé Raimundo Núñez, Xoán Manuel Andrade, Alfredo Erias, Xosé Antón García e Antonio Río. Formaron parte daquela iniciativa, daquela ilusión compartida. A nostalgia invadiume estes días e sentime cómplice emocional de Xosé Abeal, nacido en Ambroa, profesor de latín no Instituto da Coruña, Salvador de Madariaga, compañeiro de estudos no Instituto de Betanzos e amigo, ao expresar nun fermoso libro de poesía que ven de saír do prelo cando penso nas cousas xa perdidas, algo me doe moi dentro das entrañas. Tamén reparei no momento da recuperación do Anuario Brigantino a comenzos dos 80, colaborando con amigos como o ben querido Brais da Bouza, que no número de 1981, tras moitos anos en saír á rúa o anuario, destacaba a figura de Santiago de la Fuente, que viña de presentar ese mesmo ano a súa obra A educación en Betanzos e a súa comarca. Santiago, por certo, xa captara como ninguén a inmensa aportación dos García Naveira a Betanzos. Brais da Bouza escribía nese anuario lembrando o desexo de Santiago, que os betanceiros sexamos conscientes do noso pasado, do que temos, do que tivemos, das posibilidades que hai de lle quitar bo froito ao que gardamos na casa. E que bos froitos xurdiron, xurden e poden seguir agromando se os betanceiros traballamos xuntos polo ben común. E somos conscientes do noso pasado, esforzándonos por comprender de onde vimos para detectar con lucidez o que vai mal hoxe, como reclamaba, pensando no seu caso no contexto mundial, o historiador Tony Judd, pouco antes de morrer en 2010, instándonos tamén a fixar a atención no esquecido século XX, como reza o título dunha das obras deste extraordinario investigador. Prégovos sinceramente, sexades benévolos con esta miña modesta aportación nesta conferencia, posto que a miña especialidade non é a historia da educación. O obxectivo básico da mesma é ofrecer unha reflexión acompañada de algúns datos e imaxes sobre como a acción educativa dos irmáns García Naveira no primeiro terzo do século XX, centrareime fundamentalmente no período 1914-1933, apoiou o desenvolvemento do dereito á educación de moitos cidadáns, sobre todo betanceiros, respondendo a necesidades imperiosas das persoas naquela época. Escoitades ben así? No. Hai que cambiar o equipo. No, é cuestión de soplar diante do micrófono, o ruido do vento que colle. Hai que tenerlo de lado. Molesta vos o...? No, a ver. Bueno. Así. Vamos a ver si... Vamos calibrando. O obxectivo básico da conferencia é ofrecer unha reflexión acompañada, vos decía, de algúns datos e imaxes.
O fío conductor do meu discurso céntrase en analizar como os irmáns a comenzos do século XX, nunha sociedade clasista e moito máis desigual que actual, nun Betanzos que, segundo Alfredo Erias, nun excelente traballo do ano 2000, sinala que era unha cidade prácticamente estancada, referímonos neste caso aos anos aproximadamente 1933, sen industrias e con artesáns en proceso de total desaparición, salvo os da construcción. A imaxe que tedes en pantalla é unha fotografía de Martínez Santiso antes da inauguración das escolas, pero que xa nos desvela hacia 1900 a presencia aínda dunha sociedade moi agraria, aínda que con cambios que progresivamente foron supoñendo avances hacia unha maior, sobre todo, como nos diarias no seu traballo, presenza de comerciantes, etc. Pero aínda cun peso notable, volvo a insistir, do sector primario, sobre todo dos campesiños. E como vos decía, os irmáns García Naveira nesa época suplen a escasa ou en determinadas dimensións nula intervención dos gobernos para paliar a desigualdade educativa, favorecendo unha boa educación para moitos nenos e nenas pobres na comarca betanceira. Como finalidade complementaria, pretendo favorecer un diálogo entre pasado, presente e mesmo futuro nun momento en que é evidente a crise da educación estánse a revelar moi diferentes visións sobre o significado do concepto de calidade educativa. Neste contexto, considero que afondar no dereito a unha boa educación para todos, poñendo en evidencia algúns dos perigos que comportan certas propostas no noso país, me parece de moita relevancia. Quizás algunhas das cuestións que abordemos poidan facernos reflexionar sobre o modelo de sociedade que desexamos cando no noso país crece a desigualdade, non só educativa, non esquezamos, por exemplo, que alrededor de case 2,3 millóns de nenos e nenas viven neste momento por debaixo do nivel da pobreza. Neste contexto, convén dicir ben alto que a educación hai que defendela como un servizo básico, un servizo a mimar para non afondar na desigualdade, na injustiza e na fractura social. O discurso, despois desta introdución que acabo de pronunciar, vertébrase alrededor de dous grandes apartados e unhas conclusións finais. No primeiro apartado, de forma breve, presentarei algunhas ideas para ligar dereitos humanos e dereito específico á educación cun breve repaso a algúns dos fitos históricos destacados e relacionando xa algúns aspectos coas accións dos irmáns García Naveira para afondar nun segundo apartado en dous ámbitos: a oferta de escolarización gratuita e de calidade das escolas García Irmáns, deténdome especificamente na dignificación do profesorado e nos medios didácticos que se aportan para o desenvolvemento da docencia. Vou comenzar entón con unha breve reflexión, dicía, alrededor dos dereitos humanos e o dereito á educación e a dignidade humana. Referirse na actualidade ao dereito á educación conleva a caracterizalo como irrenunciable, posto que se recolle en múltiples tratados internacionais sobre dereitos humanos, considerándose ademais como garante en boa medida dos demais dereitos. Un dereito que acadou un consenso global, con escolaridade proporcionada polo Estado, en boa parte debido ás lembranzas da Gran Depresión de 1929 e das barbaridades cometidas na Segunda Guerra Mundial con atentados do máis cruel contra a dignidade humana. Pensemos, por exemplo, no Holocausto. No Pasatempo, obra de don Xoán García Naveira, rematada a comenzos do século XX, campeaban inscricións
recollendose referencias a valores como liberdade, igualdade, fraternidade, legalidade. Valores todos que nos remiten a formulacións de dereitos humanos no contexto da Ilustración e da Revolución Francesa. Como se recolle na Declaración dos Dereitos do Home de Francia en Francia en 1789, os homes nacen e sempre continúan sendo libres e iguais con respecto aos seus dereitos. Por lo tanto, as distincións civis só poden estar fundadas na utilidade pública. En 1948, tras a Segunda Guerra Mundial, bastantes anos despois da morte de Don Xoán e Don Xesús, apróbase a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que recolle no artigo 26 principios básicos en relación co dereito á educación. O texto refírese á gratuidade, cando menos na instrución elemental e fundamental, e á obrigatoriedade na instrucción elemental, sendo o acceso aos estudios superiores igual para todos en función dos méritos respectivos. Outros pactos, declaracións e convencións posteriores incidirán na importancia do dereito á educación, mesmo situando no centro de todos os dereitos humanos, como moitos anos antes cremos que xa o consideraban os irmáns García Naveira. A concreción específica dos dereitos do neno tivo un fito de relevancia xa en 1924 na denominada Declaración de Xenebra, aprobada pola Sociedade de Nacións, que recoñecía que, cito literalmente, a humanidade ten que dar ao neno o que ela ten de mellor, recoñecéndose, por exemplo, que, de novo literalmente, o neno debe ser posto en condicións de desenvolverse dunha maneira normal, material e espiritualmente. Tamén que o neno famento ten que ser alimentado, o neno enfermo debe ser asistido, o retrasado debe ser estimulado, o extraviado debe ser conducido, o orfo e o abandonado deben ser recollidos e socorridos. Antes, moito antes, os irmáns García Naveira atenderan xa a estes dereitos inaugurando as escolas García Irmáns en 1914. E cabe lembrar tamén que no 1917 colocábase a primeira pedra para edificar as escolas municipais Xesús García Naveira, construídas co legado que deixara o propio Don Xesús no 1911. Ademais, no ano 1923 ponse en funcionamento un centro sufragado por Don Xoán. Trátase do refuxio para as nenas anormais, estando destinadas naquel momento a asistencia, alimentación, cuidado e educación de nenas, cito literalmente, raquíticas, paralíticas, coxas, mudas e escrofulosas. Moitos anos máis tarde, no 1959, a Organización de Nacións Unidas aproba a Declaración dos Dereitos do Neno. E no ano 1989, a Asamblea Xeral das Nacións Unidas, a Convención dos Dereitos do Neno, incorporando consideracións referidas aos dereitos da infancia en múltiples dimensións, varias xa recollidas na actuación dos irmáns García Naveira. Destaquemos a protección e atención, por exemplo, a necesidades especiais derivadas de discapacidades ou a satisfacción de necesidades básicas como a educación, a saúde e o xogo. Lembremos que os dereitos á educación recóllense no artigo 27 do actual Constitución española e nas leis orgánicas do ámbito educativo. Pasarei agora ao segundo apartado, que denomino a plasmación na realidade do dereito á educación de hoxe a onte. Hoxe, o dereito á educación é considerado de segunda xeración, é dicir, intégrase no conxunto de dereitos sociais, económicos e culturais posteriores aos dereitos da primeira xeración, é dicir, os dereitos civís e políticos. Mas non existen estes dereitos en que os gobernos cumpran as obrigacións correspondentes,
Como comentamos anteriormente, a Declaración de Dereitos Humanos de 1948 e a Convención dos Dereitos da Infancia de 1979 e outros moitos pactos internacionais apelan ao dereito da persoa para acceder a unha educación que garanta o seu pleno desenvolvemento persoal. Mais aínda hoxe se desvelan enormes distancias, nalgúns contextos, entre o establecido nos documentos e a realidade. O esquema das 4 A's en inglés proposto por Katarina Tomaszewski, primeira relatora especial para o dereito á educación de Nacións Unidas e responsable do informe preliminar de 1998, aborda os contidos centrais do dereito á educación. Estimo que constitúe un instrumento de gran interese para avaliar o cumprimento do dereito á educación por parte dos gobernos dos países na actualidade. Neste traballo, nesta conferencia, usareino como marco conceptual para analizar algunhas das accións educativas dos García Naveira, dende aquelas que pretenden simplemente facilitar que todo cidadán poida acceder á educación, a outras que pretenden proporcionar unha educación de calidade. A autora citada defende que os gobernos, como principais obrigados do dereito á educación, deben procurar que os sistemas educativos garantan o mesmo, dando resposta ás 4 A's. Obrigándose que a educación sexa asequible, no sistema educativo debe existir disponibilidade de oferta accesible a todos os cidadáns, con calidade, aceptable e adaptable no senso de adecuarse ás necesidades de todos os individuos. Por razóns de tempo, centrareime seguindo o marco conceptual da autora citada en aspectos da primeira e da terceira das dimensións, nalgúns elementos deses dúas dimensións do cumprimento do dereito á educación, deténdome en salientar algunhas das realizacións dos García Naveira desde 1914, como dixen antes, ata a morte de Don Xesús en 1933, cun comentario final referido ao impacto da súa proposta, entendo eu, moitos anos despois. O concepto de asequibilidade fai referencia á disponibilidade de oferta educativa concretándose en diversas obrigacións. Como dereito civil e político, Tomaszewski refírese á admisión de centros que respeten a liberdade de e na educación. Como dereito social e político, debe asegurarse educación gratuita e educación obrigatoria para nenos e nenas en idade escolar, os dous piares básicos do dereito á educación. Como dereito cultural debe respetarse a diversidade e, polo tanto, por exemplo, os dereitos das minorías. Este dereito compromete a oferta de educación primaria gratuita para todos. Lembremos que foi a partir de 1901 cando se estableceu en España a obrigatoriedade escolar para o grupo de idade dos 6 aos 12 anos. Dos 6 aos 12 anos. Se ven, os estudios, as investigacións nos desvelan que foi unha norma de escaso cumprimento e que provocou, ademais, que en pouco tempo, en concreto en 1909, se dictasen medidas para favorecela. En relación co concepto de asequibilidade, cabe destacar que en 1908 os irmáns García Naveira constituíron un patronato benéfico e, segundo recolle o artigo 9 dos estatutos, para ingresar nas escolas como alumno inicialmente requeríase, e cito literalmente o texto dos estatutos, ter a idade mínima de 4 anos, poder falar correntemente, moverse con liberdade e valerse por sí mesmo coa comida. 4 anos. Segundo aspecto, ser pobre, natural deste partido, non padecer enfermidade contagiosa nin de exterior repugnante ou que exixa medicación e cuidados especiais e acreditar que está vacinado. Darase sempre preferencia aos orfos. No artigo 1º dos citados estatutos establécese como obxectivo fundamental das escolas proporcionar alimento, educación e ensinanza á xuventude, estipulando no artigo 13 que as aulas terán todo o necesario para que a ensinanza, literal, se desenvolva conforme as leis e os últimos adiantos. A proposta dos irmáns García Naveira emerxe nun momento da historia en España en que aumenta a sensibilidade pola preocupación
a preocupación pola situación da infancia máis desfavorecida, como se pon de manifesto, por exemplo, coa creación en 1903 do Instituto de Reformas Sociais, sendo o primeiro presidente o republicano Gumersindo de Azcárate, coa fundación da Xunta de Protección da Infancia en 1904 e coa celebración en 1908 do Congreso Nacional de Educación Protectora da Infancia Abandonada, Viciosa e Delincuente. A prioridade outorgada polos García Naveira aos orfos e, en xeral, a preocupación polas desgrazas dos máis humildes non é allea a estas inquedanzas xerais. A literatura realista da época describía a situación dos orfos sumidos na fatalidade da carencia de apoio económico e afectivo, da desatención de moitos nenos e nenas sumidas na precariedade e maior vulnerabilidade vital. Poñerse no lugar destes pequenos e pequenas, sentir con eles, actuar con responsabilidade en relación co outro e actuar nunha liña de protección e apoio ao desenvolvemento a través da institución das escolas para as que as portas destes nenos e nenas non queden para eles completamente pechadas, é manifestación, entendo, dunha ética do coidado e dunha ética da xustiza, unha aposta pola esperanza, insistindo en loitar con enerxía polos seus dereitos. Escoítaseme ao fondo? Sí? Ética que se manifesta tamén, entre outras moitas realizacións, coa fundación do Refuxio para as Nenas que xa citei anteriormente. No artigo 1º do título 1º do Regulamento das Escolas establécese que ditas escolas para nenos, nenas e párvulos de ambos sexos serán gratuitas. As escolas García Naveira non pretendían ofrecer postos escolares para obter beneficios para os patronos, senón aportar educación, sobre todo aqueles que doutro xeito é probable que non a recibisen. A escolarización, nese momento histórico, estaba moi afectada polas elevadas taxas de inasistencia escolar, debida en boa medida ao traballo dos nenos e nas nenas como socorro económico para as familias, tanto nas cidades e vilas como nas aldeas. Aquí temos outra imaxe do Betanzos de 1919 de Pelai Mas, onde se reflexan aspectos, sen dúbida, desa realidade betanceira por eses anos. Lembremos que en 1900 establecese a prohibición legal do traballo infantil para os menores de 10 anos e con limitación de horario ata os 14 anos. Non máis de 6 horas diarias na industria e de 8 no comercio. Curiosamente non se di nada do traballo no campo. Tamén que a escolarización xeral ata os 14 anos non se acada no noso país, hai que lembralo, ata os anos 70 do século XX. Son variados os documentos escritos que dan fe da dura vida do traballo de moitos nenos galegos, tanto no mundo rural como no mundo urbano, agás nos medios burgueses de familias acomodadas. No período histórico que nos interesa, 1933 aproximadamente, no grupo familiar das clases populares considerábase natural que os nenos traballaran a terra e coidasen do gando. Algúns pequenos tamén desenvolvían traballos nas industrias, como sucedía, por exemplo, nas fábricas conserveiras de Vigo, con xornadas de 9 horas e media diarias. Outros tamén na costa desenvolvían labores ligadas á pesca. En relación co traballo dos nenos fillos de labregos, Xavier Castro, un historiador da miña universidade e un bon amigo, ofrécenos unha impresionista descripción da vida cotiá entre os séculos XIX e XX, servíndose de diferentes fontes. Dende os 4 ou 5 anos comenzaban os pecariños a iniciarse nos traballos agrícolas e as nenas empezaban a facer de naiciñas, ocupándose de tarefas de crianza dos irmáns máis pequenos, alimentación, aseo, seguranza, de ir a buscar auga á fonte, como eu creo que se reflexa nesta imaxe do Betanzos de 1904 de Abrillón, probablemente algunhas desas nenas que levan as nosas selas, verdad, da fonte á casa, pois probablemente sexan non só persoas adultas, senón tamén nenas. En definitiva, para nenos e nenas, o traballo infantil constitúe unha das causas fundamentais da inasistencia á escola. O investigador betanceiro Xesús Torres, en 2004, nun traballo sobre a época
da Segunda República moi ben documentado na vila de Betanzos, presenta un interesante cadro sobre o ensino primario en Betanzos no 1932 e afirma que, cito literalmente, o absentismo escolar andaba ao redor dun tercio do alumnado. Un tercio do alumnado non soía asistir á escola regularmente. A asistencia escolar era un tema que preocupaba en España a comezos do século XX. Nun número do 1 de abril de 1920 do xornal El Sol, que localicei estes días nos arquivos das escolas García Naveira, recóñense pasaxes do discurso pronunciado por Fernando de los Ríos no Congreso 29 de marzo de 1920. Este político socialista, formado baixo os presupostos educativos da Institución Libre de Ensinanza e que sitúa nunha orientación moderada e humanista dentro do PSOE da época, sendo diputado electo pola circunscripción de Granada, hai que lembrar que posteriormente foi ministro coa República, declaraba na data citada, e segundo se recolle no recorte que atopamos no arquivo das escolas, o seguinte: a nosa educación é hoxe unha educación de clase. O pobo non pode ir aos institutos. O pobo non pode ir nen á escola primaria porque é evidentemente falso que a escola este aberta a todos. Como vai estar aberta a todos se se necesita gañar o xornal e a necesidade dese salario priva da posibilidade de asistir á escola? Un pouco máis adiante dá este dato. O censo de 1910 demostra que máis de 600.000 nenos non van á escola. Pero o traballo dos nenos non era a única causa da inasistencia á escola. Como recolle o investigador Antón Costa Rico, compañeiro na Facultade especialista en Historia da Educación, na Asamblea Pedagóxica celebrada en Pontevedra no ano 1894, xa se anotaban outras causas, como por exemplo a desidia das autoridades locais, a falta de preparación dos mestres en xeral, a mala dotación escolar, as retribucións que se pagarían aos mestres ou a distancia e situación das escolas. Os irmáns García Naveira coñecían por experiencia na nenés varias das circunstancias citadas como causas do problema. Ademais, é moi probable que fosen ben conscientes, por vivencias persoais, que a situación se agravaba cando se producían crises agrarias e epidemias nun entorno como o betanceiro, ben estudiados algúns aspectos por Xosé María Veiga, que está aquí presente, crises que afectaban sobre todo á poboación máis pobre, fame, enfermidades, mortes. Se ven a principios do século XX a situación no ámbito educativo mellorara en Galicia en relación con décadas anteriores, os datos aportados por Costa Rico referidos aos porcentaxes de poboación analfabeta na nosa terra desvelan o escaso desenvolvemento do dereito á educación nesa época. Se vos fixades en pantalla, en 1900, para o conxunto de Galicia e para a poboación galega de máis de 10 anos, o 68,88% era analfabeta, acadando os homes o 47,20% e as mulleres un arrepiante 83,66%. En 1910, o 60,32% da poboación total de máis de 10 anos era analfabeta. En 1920, o 50,82%. En 1930, o 38,56%, cun 49,49% de mulleres analfabetas de máis de 10 anos e un 24,78% de homes. Se atendemos aos datos que hoxe sabemos sobre analfabetismo e pobreza, cabe un maior grado de preocupación despois da lectura dos datos anteriores. Como afirma Tomaszewski, aínda que referíndose ao momento histórico actual, o enfoque habitual do ensino primario non conseguirá reducción da pobreza se a escolarización a cada só 3 anos.
As investigacións mostran que son necesarios cando menos 5 anos de escolaridade para que quen finalice a escola non volva a caer no analfabetismo. Ademais, como afirma esta mesma autora, os que teñen peor acceso á educación deixan esa herdanza á seguinte xeración. Cando un lé informes como os citados, non deixa de asombrarse da visión que tiñan os García Naveira para propiciar, na medida en que eles puideron facelo, o dereito á educación. Así, o artigo 6º do título 3º do Regulamento das Escolas establece: os párvulos serán admitidos dende os 4 anos ata os 8 anos de idade. Os demais nenos e nenas dende os 8 anos cumpridos ata os 14. É dicir, os irmáns betanceiros amplían por abaixo e amplían por enriba. Lembremos que a escolaridade obrigatoria remataba aos 12 anos, nese momento en España, e comenzaba aos 6. A posibilidade de escolarizarse, polo tanto, se acrecentou nas nosas terras de forma gratuita, primando ademais aos máis pequenos pertencentes ás clases desfavorecidas. Ofrecer escola gratuita aos 4 anos aínda resulta significativo. Hoxe coñecemos mellor que a comenzos do século XX, cando se crearon as escolas, os beneficios do que denominamos agora a educación infantil, é dicir, desenrolo social, cognitivo, de habilidades de comunicación. Mesmo a investigación desvela o impacto positivo da escolarización témpera no rendemento educativo posterior. Os García Naveira, ofrecendo a escolarización gratuita desde os 4 anos, dende 1914, adiantábanse moitos anos no ámbito do dereito á educación a instancias diversas. Entendemos que, entre outras razóns, coa intención de rachar cunha desigualdade de acceso á escolarización temperá propiciadora de desiguais oportunidades educativas posteriores e tamén de favorecer que as familias quedasen algo liberadas de atención aos pequenos de 4, 5 e 6 anos para poder atender outras cargas laborais e os fillos máis maiores que tamén puideran asistir á escola. Cabe destacar tamén que as escolas dos García Naveira acollen tanto nenos como nenas, propiciando, pois, a igualdade de xénero en relación, isto hai que sinalalo, coa dimensión de disponibilidade de oferta que estamos a comentar. Os controis de asistencia nas escolas García Naveira, que se facían moi sistemática e minuciosamente, como tiven oportunidade de revisar estes días nos arquivos que están depositados no Museo das Mariñas, as dotacións de material escolar, a comida gratuita e mesmo vestimenta e calzado que se proporcionan nas escolas, as condicións para acadar determinados premios que se estipulan nos acordos do patronato segundo as actas que puiden analizar, forman un conxunto de accións tanto dirixidas aos pais. Algúns dos elementos citados podían facer mesmo máis rentable para as familias que os nenos asistisen á escola que a propia inasistencia á escola, por exemplo, para dedicarse a determinadas tarefas como as citadas anteriormente en relación co traballo do campo, co traballo da pesca, como os propios nenos para facer realidade o dereito á educación, afrontando as circunstancias propias da época, estimulando a asistencia ás aulas. Estas accións hai que situalas no seu contexto histórico e tendo en conta que o Estado español, na época en que os irmáns García Naveira puxeron en marcha as escolas, arrastraba un importante retraso en relación coa escolarización, co consecuente impacto na taxa de alfabetización dos cidadáns, como vimos anteriormente. Lembremos que á altura do ano 1900 o Estado só adicaba o 1,5% do presuposto xeral á educación, a moito a distancia, por exemplo, de países como Francia ou como Alemania. A terceira das dimensións de avaliación do dereito á educación fai referencia á aceptabilidade e refírese a que a educación debe ter unha calidade aceptable. Destacarei únicamente algún aspecto, cunha interpretación, eso sí, un pouco moi aberta pola miña banda da proposta orixinal de Tomaszewski, co obxectivo de suliñar elementos que valoro como positivos da iniciativa dos García Naveira atendendo os primeiros anos de funcionamento das escolas.
Nun traballo anterior, preparado para a conferencia pronunciada o 28 de novembro de 2014 nos actos de conmemoración dos 100 anos da inauguración das escolas, comentei varios dos aspectos relacionados coa selección e formación do profesorado segundo o regulado no regulamento de 1915. Por exemplo, moi brevemente, os concursos públicos anunciados en prensa galega e madrileña para seleccionar aos mestres, exixindo titulación e valorando diversos méritos con espírito profesionalizador. Os requerimentos de competencia, tanto para a planificación do currículo por parte dos mestres, como para a fase interactiva da ensinanza, apostando porque os mestres desenvolvan métodos pedagóxicos modernos, como estipula o artigo 2, acostumando ao alumnado a pensar e raciocinar, término do propio regulamento, como estipula o artigo 28. Aposta por uns docentes que desenvolvan unha relación de cuidado cara ao alumnado e que ligo co que hoxe ven denominándose tacto pedagóxico. En relación con este concepto tan actual, paga a pena, creo, reproducir de novo unha parte do artigo 28 do regulamento das escolas, referida ás obrigacións do persoal, sobre todo docente, no sentido que vamos a reproducir. Captarse as simpatías e cariño dos seus discípulos, dispensándolles constante e solícita atención e trato afectuoso, sen menoscabo do respetuoso ascendente moral que sobre eles deben exercer. Non desalentar o alumno porque se equivoque nos seus traballos de calquera orde que sexa. Antes ben, coa maior atención se lles acostumará a pensar e raciocinar, dando sempre moita importancia a cada avance, por pequeno que sexa, realizado polo educando no terreo da investigación. Nesta nova aportación desta conferencia detereime en comentar dous aspectos máis. O primeiro, ligado á dignificación do profesorado a partir do que estipula o regulamento e outra documentación que estiven revisando no arquivo. Refírome en concreto á cuestión salarial e de apoio, coidado, respeto e consideración aos mestres. O segundo, a relevancia outorgada aos medios didácticos en coherencia con determinados principios didácticos que eu sitúo claramente na defensa do principio da intuición, obxectivación e visualización do ensino acorde co establecido no artigo 13 dos Estatutos de 1908. É dicir, que o ensino debería ofrecerse, como dixen antes, conforme ás leis e conforme aos adiantos en pedagogía. En relación co primeiro dos aspectos, resaltemos que os filántropos betanceiros apelan á necesidade de contar con mestres comprometidos, con boa formación, vocación e ciencia, como diría Ginés de los Ríos, pero sen dúbida eran conscientes da situación miserenta, das ínfimas condicións de vida, dos soldos risibles dos mestres e realmente en moitos casos inaceptáveis. No arquivo das escolas, por certo, atopei recortes de xornais da época que fan referencia a estas circunstancias. Lembremos ademais que os mestres sufrían retrasos no cobro dos baixos soldos. Como denunciou en 1904 o mestre García Niebla, que rexentou a escola de Caranza de Ferrol e do que atopamos diversas referencias en recortes dos xornais do arquivo, declaraba este mestre no Ateneo Ferrolá en 1904: o magisterio español está reducido á categoría de verdadeiro paria. Este mestre creo que foi un dos referentes de Don Xoán en relación coa proposta educativa das escolas. Mesmo é probable que se coñeceran persoalmente desde principios do século XX, posto que nun artigo de Guillermo Cedrón publicado en La Región Gallega en decembro de 2013, que tamén está nos arquivos, afírmase que o mestre García Niebla empezou a facer saídas cos rapaces da escola en 1901 e sinálase con, cito literal, excursións con nenos de Betanzos á igrexa de Espenuca. Os investigadores Cabano, Pato e Sousa relacionan a práctica pedagóxica do pasatempo no seu traballo sobre o pasatempo publicado por Edicións do Castro coa concepción didáctica deste mestre, García Niebla, aspecto co que concordo,
pero ampliando a práctica que se pretendía impulsar nas propias escolas. Os salarios dos mestres no ensino público eran realmente baixos. Vamos a ver algúns datos. No ano 1908, o soldo medio dos mestres españois era de 1083 pesetas anuais, fronte ás 880 pesetas que, por certo, tiñan como soldo medio os mestres galegos. En 1913, un ano antes da inauguración das escolas, dase unha mellora pasando a cobrar 1000 pesetas anuais os mestres da novena e última categoría do escalafón. No arquivo das escolas atopamos, como dixen antes, un recorte do xornal El Sol do 1 de abril de 1920 con anotacións que probable sexan de Don Xoán, no que se recollen aspectos do contido do debate no Congreso sobre o presuposto de instrucción pública centrado nos aumentos do soldo mínimo dos mestres a 2000 pesetas. Aí tedes en pantalla unha imaxe do xornal que está ali, aquí nos arquivos, non? O xornal citado recolle comentarios de Lorenzo Luzuriaga. Lorenzo Luzuriaga, por certo, foi un recoñecido pedagogo e impulsor da renovación educativa en España. Sobre el fixo a súa tese doctoral Herminio Barreiro, un querido e admirado mestre meu na Universidade de Santiago, desgraciadamente xa desaparecido. E reproduce partes do discurso Lorenzo Luzuriaga pronunciado no Congreso por Fernando de los Ríos con declaracións significativas. Di Fernando de los Ríos, en 1920: ese soldo mínimo de 2000 pesetas, supoñendo que non se escatimará, asegurarános que ao recrutar ao magisterio imos recoller os desperdicios de todos os que teñen aspiracións civís. Se 3000 pesetas danse en correos e telégrafos, ditos está que todo o que teña posibilidade de entrar no presuposto non irá ao magisterio, senón que irá a calqueira deses outros cargos. No texto manuscrito do proxecto de regulamento para as escolas García Irmáns, fíxase en 2500 pesetas anuais o soldo do mestre que se contrate e 2000 pesetas anuais o da mestra. Pero, ademais, atopei que na acta de sesión do patronato de 1920 se aproba o seguinte: a cada un dos mestres de primeiro e segundo grau de ensinanza se asigna o soldo anual de 3.500 pesetas, aumentando a 4.000 aos 5 anos cumpridos de servizo, 4.500 ao cumprir 10 e 5.000 pesetas aos 20 anos, tamén cumpridos no exercicio continuado. Establécese tamén que para o personal que se ocupa dos párvulos se lle recompense con 2.000 pesetas anuais. En 1920 en España subía os soldos mestres a 2.000 pesetas, aínda que sábese, por exemplo, con datos de investigadores da miña universidade, que moitos mestres, por exemplo, na provincia de Ourense en maior medida, non recibían esa cantidade, senón outra moito menor. En definitiva, como observamos, as diferencias dos soldos dos mestres das escolas García Irmáns parecenme a min chamativas en relación con outros mestres, neste caso dos servizos públicos. Unha evidencia do esforzo dos García Irmáns por dignificar a profesión docente e contar con bons mestres nas aulas. Outras manifestacións deste esforzo son as dotacións presupostarias para que os mestres conten con axudantes no traballo de aula. A liberación dos mestres de tarefas que non teñan que ver directamente co traballo máis académico refléxase tamén no apoio con que contan por parte do conserxe e na existencia do cargo de administrador do centro. Os irmáns García Naveira preocupáronse de que as escolas contasen con medios didácticos, por certo, non só para aprender os contidos disciplinares nas aulas e nos patios, senón tamén para desenvolver actividades lúdicas. Non me vou estender agora, pero hai fragmentos nas actas do patronato moi relevantes ao respecto. Pero antes de afondar en aspectos relativos aos medios didácticos, que será a última parte, detereime en comentar cuestións relacionadas máis directamente coas estrategias e principios didácticos. Na miña opinión, un dos alicerces da proposta didáctica dos García Naveira identifícase co principio didáctico da intuición, obxectivación e de visualización da ensinanza
no sentido, como destaca Stocker, un didacta clásico alemán, na aproximación ao concreto de achegamento á realidade. Dito principio, deféndese coa pretensión de superar o verbalismo, a ensinanza puramente oral desligada da vida real, e de superar tamén a escola da palabra e mesmo a escola do libro na liña de precursores como Comenio, como Pestalozzi ou como Rousseau. Para os defensores deste principio, segundo Stocker, e cito agora literalmente a outro autor alemán, a mera palabra por si soa, ao falar das cousas, non é suficiente para chegar a representacións claras e distintas, senón que a cousa e a palabra, a realidade e o concepto, teñen que mancomunarse na ensinanza. E que todo aprender basease no fundamento da intuición. Percíbense fenómenos, vense cousas, óense ruídos, pálpanse formas, obsérvanse procesos e accións, compróbanse olores e tanto a función en que se basean eses sucesos como as configuracións que deixan na alma as chamamos intuicións ou visualización. Desde este enfoque, entendo eu, deféndese a importancia de deterse na observación das cousas, na observación dos obxectos, dos animais, dos procesos, dos fenómenos, de percibir con todos os sentidos. O docente terá que servirse de diferentes medios didácticos, de diferentes medios de visualización. Vexamos algúns exemplos no proxecto didáctico dos García Naveira segundo o nivel de aproximación á realidade. Fareino servíndome dunha conceptualización de Stocker, entendendo que eses diferentes niveis de aproximación á realidade pode ser a propia realidade mesma, pode ser a unha realidade preparada didácticamente ou pode ser a unha realidade representada didácticamente. A realidade mesma ocorre, como ocorre, por exemplo, cando se realizan paseos e excursións, nos que se establece, según o regulamento das escolas García Naveira, para que os nenos discurran literal. Estes deberían, as escolas, según o estipulado no regulamento, escribir e redactar unha memoria descriptiva do que fosen observando e das expresións recibidas. Creo eu na liña dunha ensinanza do vivo e do concreto impulsado en España xa desde o século XIX, de finais do XIX, pola institución libre de ensinanza, incluso temos aquí cerca, naceu, viviu, residiu un importante coñecedor e divulgador e investigador nesta liña, como era Xoán Vicente Viqueira, a quen Xesús Torres tamén adicou un estupendo libro. Nas escolas García Naveira se desenvolvían visitas naquela época. Por exemplo, estuve lendo outro día con detalle unha saída que se fixo a Ferrol, onde, os nenos e as nenas puideron observar, puideron incluso entrevistar a distintos personaxes, puideron escoitar explicacións, etc. Aquí temos unha fotografía dunha visita ao Xornal do Pueblo Gallego que localicei nun estudio realizado sobre os indianos en Galicia, e onde esta fotografía se di dela que perteñece a unha visita das escolas dos escolantes dos García Naveira, pero eu non estou totalmente convencido. De todas maneras, sí sabemos que se facían visitas, que se utilizaban medios de transporte que para moitos nenos e nenas non eran habituais. E decíamos, en segundo lugar, a realidade preparada. A realidade preparada, creo eu, tanto no pasatempo, que era, desde o meu punto de vista, un espazo pedagóxico claramente complementario das escolas, como nas propias escolas. No pasatempo, no seu momento, lembremos, había un zoolóxico, polo tanto, animais que os nenos podían
observar, sobre os que podían reflexionar, sobre os que podían preguntarse cousas. Había un xardín botánico, había un estanque con peixes, etc. É dicir, en realidade é unha proposta didáctica se o consideramos como unha realidade preparada para aprender, en este caso polo propio Don Xoán. E por suposto nas escolas a natureza morta, as rochas das que falarei dentro dun momentiño, esa realidade preparada se desenvolvía en boa medida a través, ou así o quixeron os irmáns García Navera e sobre todo Don Xoán, que seguiu traballando ao frente da obra, a través do Museo Pedagóxico. Ese museo que seguramente lembremos varios dos que estamos aquí. Ese museo no que había desde frechas de tribus de diferentes partes do mundo, animais disecados, por exemplo, cocodrilos, serpes. Que vedes agora en pantalla? Que vos parece que hai aí? Unha iguana, non? Parece unha doa. Sí, eu creo que sí, que é unha iguana, Pablo? Será unha iguana? Pero de abaixo ou de enriba a iguana? No, un manatí ou unha cosa destas de Sudamérica, sí. De Sudamérica, quizás, ¿no? Manolo, o de arriba, que será? Moi ben. Un lagarto do país. Un lagarto do país de Onecho. Un lagarto. Claro, é que cando a realidade está preparada e non é a realidade mesma, o que vemos aquí agora en pantalla é unha realidade representada, porque é unha fotografía que, por certo, teño que agradecer a Xosé María Veiga Ferreira, que é o responsable das fotografías. Estivemos ali traballando unha tarde, verdade? E el, como fotógrafo, me axudou a preparar isto. Pero é unha fotografía, e por iso o Necho di que é... Un lagarto do país. Claro. Pero mira, cheo, que é un pouco grande, Oi, aquí había outro. Tan grande. Tan grande, non. Pero había vos peixes. Claro, os García Naveira primeiro quixeron a realidade preparada didácticamente ali no pasatempo, porque, bueno, cocodrilos creo que ali non había, pero outros animais nos anos 20 sí que había, dicen, non sei, non os vin, porque, claro. Pero sí que os cocodrilos disecados non os trouxeron ao museo, e eu lembro eses cocodrilos disecados no museo. Por lo tanto, podíamos facernos unha idea do tamaño, dos tamaños, etc. Porque, claro, a imaxe representada engana. É o mesmo que eu nunca me expliquei porque, por exemplo, tendo unha fermosísima igrexa de San Francisco de Betanzos aquí para explicar o gótico galego, que tamén estudiou recentemente a fondo Alfredo, pois non se saca os nenos ali a ver directamente a igrexa, verdad? Porque as sensacións, como dicíamos antes, do principio de intuición, visualización, oler, tocar, escoitar, ver, eso impresiona, pero ademais é que o ves nas medidas naturais. Fundamental. Claro, esa era a idea. As tres opcións, entendo eu, son complementarias, e por certo, porque non sempre se pode ter un cocodrilo, pero os García Naveira non lo trouxeron. É unha ave de avestruz, que eu me lembro moi ben, que eran enormes. Pero máis cousas, Fixadevos no tamaño da iguana, non? Seguramente, non? E isto que é? Que será? De esas, ¿no? Un lonjón de esos. De algún mamífero, non? No, una vaca de corno largo. Aquí sería una cachena o... Pero no creo que sea. Terras de Ourense, non? Sí. Por aí. Necho, que vemos agora? Iso era... Unha balea. É unha balea, eso é o que a mí máis me impresionaba, porque ocupaba toda unha parede como ocupa agora no Museo das Mariñas. Estas pezas as temos aquí no Museo das Mariñas, non? Que impresión. E penso eu, carai, se a mí me impresionou no 1966, que xa casi víamos a televisión, pois os rapaces de 1914, 15, 16
Todo lo del pasatiempo tenía que ser mágico. E ademais subíamos ao museo os rapaces que estábamos na planta de abaixo por esta escaleira que era, vamos, Escalera real. E tamén en canto a imaxe representada, en que se representaba? Se representaba en láminas, se representaba en mapas, se representaba en modelos do corpo humano, da anatomía. Historia sagrada era unha materia. A historia sagrada ou a historia natural nas escolas García Naveira, estes aparatos sí que os lembro eu na escola, seguramente tamén algúns de vos, eran uns aparatos mecánicos que servían para expoñer láminas. Vamos a fixarnos nalgúna delas. A min sorprendíame moito ese león, pero que visión. Tamén me sorprendían moito eses leóns cando iba ao pasatempo. Estes eran, creo que en mármol de Carrara. A fotografía que vedes á esquerda me enviou hai pouco preparando esta conferencia a María Teresa Amado, que creo que está por aí. Moitas gracias, o digo públicamente tamén. Fixadevos porque quen acaba de utilizar a palabra máxico, non? O pasatempo como algo máxico. Eu denomino hoxe como algo fascinante, non? Dentro do que denomino unha didáctica da fascinación. En la Recoleta, agáchate para ver el elefante y la jirafa, como veían los niños a esa altura. Claro. Impresionante. Claro, pero fixadevos que aí eses nenos e nenas da esquerda, que creo que estaban celebrando un cumpleanos, unha comunión, non? Xogan, pero aparte de xogar, como recomenda o principio de visualización, se podía un interrogar sobre as cousas que se observaban. Un docente lúcido pode levar a grandes coñecementos e a grandes investigacións os propios nenos e nenas pequenas, realmente plantexando unha secuencia didáctica aceitada, non? E a historia sagrada a mí me impresionaba moitísimo, me dedicaba moito tempo a mirar o paraíso, Adán e Eva. A mí me facía reflexionar un montón, pero que lle pasaría a esta parella, non? Para ter desavenencias despois. Pero a verdade, desas imaxes o que máis me sorprendía era a imaxe de Caín cando mata a Abel, non? Estes días, lendo un texto de Ana María Matute, nas súas obras completas, fai un análise da súa infancia e, curiosamente, as mesmas sensacións que tivo ela as tiven eu diante destas mesmas láminas, porque ela fala, naceu en 1926 en Barcelona, e na súa escola tamén había unhas láminas como estas, e di ela que estas láminas, máis alá das mensaxes religiosas, invitaban a reflexionar sobre a complexidade da conduta humana. Por exemplo, o sentimento que sei eu de envidia que provocou, é probable, nesta historia sagrada se conta que o que pasou, non? Pero insisto, en todo caso, Ana María Matute, por exemplo, fala de como ela, a través destas imaxes e destas láminas, realmente desenvolvía en gran medida a súa imaginación e despois construía outras historias. Pero os García Naveira tamén nos levaban, a través dos medios didácticos que estaban nas escolas por outros moitos lugares do mundo, as esferas terrestres, os artiluxos, por exemplo, para estudiar os movementos de traslación e de rotación eran, a verdade, para min sorprendentes, ou eran como neno e ainda o siguen sendo agora. Os mapas en relevo sempre soupen claramente o que era unha meseta,
porque se veía no mapa en relevo. Ainda en moitas escolas hoxe en día nin sequera hai un mapa en relevo, non sei por qué. Pero nos levaban por España e tamén a través, por exemplo, dos azulexos do pasatempo nos levaban a Europa. Aquí no Museo das Mariñas hai varios azulexos que foron para Argentina e voltaron para aquí, e aí temos imaxes de diferentes lugares de Europa que, imaginade, a principios do século XX, poder disfrutar desas imaxes, poder comentalas, poder recrealas, poder soñar con elas, pois creo que era realmente interesante. Pero vamos ao pasatempo, resulta que nos levaban a Egipto, nos levaban ao norte de África, nos levaban a visitar as pirámides. Por certo, outro día estive buscando información sobre cando se viron por aquí os primeiros aeroplanos. Creo que foron en 1911, na Coruña, nunha exhibición duns pilotos franceses, non? Bueno, aí están tamén o pasatempo nesa época. Cantas cousas para aprender, cantas cousas para soñar, cantas cousas para imaginar. Eles viviron as viaxes, como dixen noutra conferencia. Eles querían tamén axudarnos a vivir de alguma maneira, aunque fose coa imaginación, por outros países, por outros lugares, por outras culturas. Non só eso, sino que nos invitaban a ler. E, por exemplo, como tedes aí en pantalla, este é un documento tamén que estivemos lendo outro día no arquivo. Aquí aparecen os libros para a Biblioteca Popular Circulante, sufragada tamén por, neste caso, don Xoán García Naveira. Non só era aprender cuestións de contidos disciplinares, de física, de xeografía, de historia, era tamén profundizar e gozar coa lectura e coa literatura. Por suposto, tamén viaxábamos ao mar, soñábamos, verdad, con convertirnos en buzos, e ademais, incluso para escribir esas memorias, algúns aprenderon nas escolas García Naveira a manexar as máquinas de escribir, como esta Hispano Olivetti, que tamén está no Museo das Mariñas, e que, por certo, o utilizaban as mestras ou mestres, polo menos eu atopei algúns listados de asistentes ás escolas no día a día, escritos a máquina. Tamén para aprender matemáticas a través das pezas xeométricas e, por suposto, ese, no seu momento, maravilloso xogo de pesas e medidas que don Xosé da Pena Espiñeira tamén nos ensinaba matemáticas a través deles, non? E, por certo, vai a moble, a dereita, que pertenceu tamén ás escolas. Claro, o esforzo de busca, de localización, de merca posta en disposición de docentes e discentes en xeral de toda a cidadanía, ou de construción para os patios das escolas e o pasatempo de diferentes medios de visualización, é realmente encomiable como se desvela coa lectura das actas do patronato das escolas, nos documentos que constan nos arquivos, con facturas de merca de diferentes medios e cos restos que nos quedan e que podemos observar no Museo das Mariñas e no pasatempo, que para un Betanzos do 1900 eran realmente algo sorprendente. A diversidade dos medios de visualización, a calidade e rareza de moitos deles responden ao que denomino unha didáctica da fascinación, que pretende despertar a curiosidade, a sorpresa, o asombro ante os descubrimentos que favorecen os medios didácticos que os García Naveira poñen a disposición no proceso de ensino-aprendizaxe, apoiando a percepción e a reflexión sobre a realidade mesma, a realidade preparada didácticamente ou a realidade representada didácticamente. Ese Betanzos de comenzos de século, ese Betanzos no que naceron os García Naveira moi cerca, moi perto do Peirao, como vemos aí, ese Betanzos, eses betanceiros e betanceiras que tiveron acceso a todos eses outros referentes do coñecemento para facer posible o dereito á educación. Esa didáctica da fascinación que aínda hoxe, observando outro día nenos e nenas pequenos por estes lugares, recoñecendo estalactitas e estalagmitas de realidade presentada didácticamente,
non a realidade mesmo, porque esa cova non é unha cova real, pero é unha cova preparada didácticamente para aprender, para gozar, para disfrutar, para fascinarse. Os irmáns García Naveira aportaron ricos e diversos materiais didácticos, pero non temos investigacións que nos desvelen como foron usados eses medios na realidade das escolas no primeiro terzo do século XX. Estimo, de todos os xeitos, que a impronta de desenvolver o principio didáctico da intuición, da obxectivación, da visualización, da ensinanza, no sentido da aproximación ao concreto, revelouse aínda moitos anos despois, como sucedeu, por exemplo, na actuación didáctica de don Xosé da Pena Espiñeira, o último mestre das escolas xubilado en 1982, que fora alumno, do que eu mesmo fun alumno tamén, ao igual que Xesús Fraga, que estivo outro día aquí nesta mesma mesa. Na obra da que estivo falando en profundidade, Solimán, que é unha obra de notable carácter autobiográfico, detense durante varias páxinas a comentar a súa experiencia na propia escola. Eu quero rescatar aquí un texto que xa utilicei nun artigo donde creo que podemos ver o impacto dese principio que decía antes de obxectivación, de ir ao concreto, etc. Moitos anos despois, estamos falando xa de 1960, 1970, nun mestre como don José, que foi a súa vez alumno das propias escolas. Así nos relata Xesús Fraga, na obra Solimán, algunhas das vivencias. Don José xa nos fixera avanzar polo revirado camiño das matemáticas coa axuda dos seus métodos autodidactas. Aprendemos os números con chapas de refresco. Había moreas delas na aula e todas servían para iniciarnos nos segredos do contar. Don José dicía, unidade, e todos collíamos unha chapa do noso montonciño. Don José dicía, 3 unidades, e engadíamos unha máis. Unha decena, indicaba o mestre, e botábamos man de 10 chapas postas unha en riba da outra e suxeitas por un arame. Unha dúcia, e só había que engadir outro par de chapas. Así fomos sumando, restando, dividindo e multiplicando con chapas soltas e os paquetes que representaban 10, 25, 50 e 100 chapas. Minto, non as representaban, estaban ali de verdade. O que facían das matemáticas non unha abstracción, e si un sistema aplicable á vida. Eu tive unha enorme sorte de ver a don José traballando con este método autodidacta, e así tamén aprendín, cando traballei cos meus neniños dunha aldeiña de Ourense, no Ribeiro e logo na capital, utilizar o mesmo método das chapas. E remato xa. Esta aproximación a algúns dos elementos da acción educativa dos García Naveira, poñenda en relación co dereito á educación de todos os cidadáns, revélannos o profundo compromiso dos irmáns betanceiros co progreso da sociedade, a loita contra a desigualdade e a súa aposta pola xustiza e a cohesión social mediante a educación. Este compromiso ético propiciou que dende a inauguración das escolas García e Irmáns e do asilo e doutros centros e doutros patrimonios a comezos do século XX, Betanzos contase con centros educativos e outros espazos pedagóxicos que permitiron formarse nunhas boas condicións para a época a miles de cidadáns, garantindo o acceso á cultura e o desenvolvemento de competencias e oportunidades favorecedoras de que o resultado na vida non estea marcado definitivamente pola orixe social dende o nacemento. Defendo que o compromiso coa educación e coa cohesión social deben orientar na actualidade as políticas públicas para facer posible o dereito a unha boa educación para todos e todas, apostando por un sistema educativo que atenda en detalle
as dimensións de disponibilidade de oferta, accesibilidade, calidade aceptable e adaptación ás necesidades dos individuos. Da xenerosidade das accións educativas dos García Naveira, valorándoas tendo en conta o contexto histórico en que se desenvolveron, cabe aínda aprender variadas leccións para construir unha educación mellor, un mundo mellor para todos e todas. Un mundo no que corremos o perigo que a cultura do esquecemento pode arrasar coas ensinanzas máis valiosas. Por caridade, fagamos algo con esta escultura da caridade, unha triste evidencia da cultura do esquecemento. Relendo de novo ao poeta e amigo Xosé Abeal, cando penso nas cousas xa perdidas, algo me doe dentro das entrañas. Moitas gracias pola vosa atención.